Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é Non Vale Furar. Vale, e ora, hoxe, xentiña, hoxe furiños, é un día moi especial para Non Vale Furar, porque temos o primeiro invitado do podcast, Vieito. Sí, señor, un invitado ademais que está, bueno, de total actualidade últimamente no fútbol galego, un crack daqui da zona, de que xoga no Compos, e, bueno, que máis podemos decir? De Hugo Matos, non? Que está aquí con nós hoxe para esta entrevista. Moitas gracias por vir con nós, Hugo. O Dez do Compos, aquí o temos. Que tal, Hugo? Bos días, encantado de estar aquí, e a verdade que un placer tamén para min que me convidedes a estar aquí nesta mañán con vos. Primeiro invitado do podcast NVF. Como te sintes? Como son as vibras, non? Nada, primeiro, non quero liala moito aquí. Non vai a ser que me caiga algún pau no vestuario ou algo así. Pero nada, moi ben, a verdad que contento. Oye, queremos empezar dicindo que outro día no podcast comentamos a posibilidade de que viñeses. Ao final estás aquí. E comentouse que eras un xogador un tanto polémico. Vieito chegou a decir que incluso, bueno, eso non sei se dixaxe ti, pero que ao mellor había opción de que nos rompese os micros ou... non sei se cheguei a dicir eso, creo que non, pero bueno. Imagínate que tan polémico que se volve todo, le rompe os micros. Non vas a hacer. No, esperemos que non. Si non, non pasa nada tampouco, compramos outros, que aquí facturas, É todo fachada. Todo fachada. Pois, por onde empezamos, Vieito? Como... Pois non sei, eu diría de empezar un pouco polo principio, non? Se nos podes contar un pouquinho como empezaches nesto do fútbol, se os primeiros recordos que tes de cun balón é nesto, nesta vidilla. Bueno, si non empecé en ningún sitio específico, sino no parque cos meus amigos, pasando ben. Realmente, cando empecé a xogar ao fútbol como fútbol dental, nunha escuela que foi no Silleda, foi bastante tarde, era con 7 anos ou así. A mí antes, cando a primeira vez que fui a un campo, daba medo ver tanta xente xunta. Sí. Fui con meu abuelo e a primeira vez que vin a tanta xente me estáis chorando. En serio? Ver. Sí, sí, daba moito medo. Eras que Benxamín no Silleda ou así, non? Sí, fixe sempre Benjamín e Benxamín. E falas da primeira vez que fuches ao estadio co teu avó, onde sí, que, sí. Que estadio era? Non, non, era o campo de Silleda. Ah, o campo de Silleda. Normalmente o campo de Silleda. O José Lumato. Sí, sí, o José Lumato, cheguei ali, vinha toda a xente a entrenar, era para ir a entrenar tamén, e non, fun para atrás, non baixaba xente xunto. Pero despois descubriches que ao mellor tiñas un don, algo natural, non? Que che salía a xogar ben fácil. Sí, bueno. Sí. Don tampoco, pero que se me daba mellor que outras cosas, mellor que estudiar, por ejemplo, tamén, realmente sí. Bueno, pero porque pronto comezaches a destacar, imagino, fuches primeiro, comentábanos antes fora de cámara, ou estabas no Oroso porque había un convenio co Celta, como foi o tema? Nada, nun campus de verao, porque a miña nai me quedé xa solo na casa, porque tiña medo caliara, por mandarme un campus así en Portugal, creo que era Melgas o sitio, onde entrenaba moitas veces o Celta. De feito, díxome Soto, que el fixo pretemporada co primeiro equipo en Melgaso. Ah, Soto, compañeiro actual, claro. Claro, eu estaba no campus, cando estaba vendo entrenar el co primeiro equipo. Tiña un chavaliño, claro. Tiña 9 anos por aí. E claro, acabar o campus, falaron como pais de que, bueno, que había impresionado a algúns entrenadores e que a cousa era que fora pa o Oroso a adestrar. E cando empecé en Oroso xa fui a adestrar asiduamente co Celta, compaginar, xogar co Oroso e adestrar co Celta. Que recordas desa experiencia no Celta, os chavales cos que xogabas, coincidiches con algún bo futbolista, non? Sí. Que agora está xogando ben. A ver, Stefan, xogador do Liverpool, Champions, Fer López, que vai dar moito que falar. Bueno, experiencia moi boa, verdad. Quizás non todo enriquecedor o que quería eu para min, pero a nivel formativo moi boa. Conoces a moita xente, ao final son cosas que sumas para un mesmo. Increíble experiencia, verdad? Sí. Después, bueno, tamén non é fácil dicilo, pero estivaches nas dúas grandes canteiras de Galicia, non? Pasaches polo Celta e despois fichaches un pouco con Luís Figo e fuches para o Depor. Tiráronche cochinillo tamén cando volvías ao Celta. No, a ver, eso foi un tema con meu pai que, bueno, decimos que era o mellor. Bueno, fomos para... Estuve en Coruña 2 anos, a verdad que dos moi bons anos. Pasei non moi ben, xa era, bueno, máis consciente, era máis maior, xa non era tan pequeno. Cando estuve no Celta vivía solo, costume moito o primeiro ano que estuve ali vivindo solo, tiña 11 anos, liaba moito na clase, a verdad, o primeiro ano suspendín 8 asignaturas. Podemos decir que eras travieso, non? Sí, non estaba acostumbrado a estar solo, tiña todas as facilidades e ao final
Para un neno xoven estar solo e non ter a nadie que te digo que tens que facer o ponte tens que ir, non é fácil. Os profesores castigaban o... Non era máis castigar, era como non intenta non molestar ao resto da xente. Polo menos, sí. Polo menos non molestes, sí, sí. Pero sigue sendo así ou agora, bueno, vas madurando, no, digamos. Como estás no vestiario do Compos? Ah, moi ben. Eres o pequeno, eres o xogador máis novo do equipo. Sí, sí, pero a ver, levo moito tempo con a mitad dos compañeros, con Álvaro, con Casas, que é o capitán, e con Samu e con Antas, que al final Antas foi meu entrenador. É que ollo, Casas, a primeira vez que fui a entrenar con eles, levaba unhas trenzas hasta aquí, feito un moño. Ese pelo largo que levaba, sí, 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 ollo, carisma, No, mala, tú ven que cortalo. Vacilaban. Claro. Puxome un mote, díxome que era Wagner Love. Histórico, claro. Wagner Love, tío. O primer día que chego, dime eso, digo, no, estoy fuera ya. Hay que cortar las rastas. Estoy fuera sí. Ya. Porque estaba, poñeste nervioso, digamos, era como entrar nun vestuario así de adultos, no, de equipo profesional, non? No, a ver, o primero de todo, cando cheguei, como era a etapa así COVID e tal, eu cambié meus vestuarios aparte, ora chegan os chavales juniles, está ben que estén con nos cambiándose así, pero eu chegaba, estaba con Gen Roque, que está comigo ahora, uh-huh. E íbamos ao vestuario medio de San Lázaro a cambiarnos solo. Porque, bueno, a medida do COVID e tal, ver de fora era normal. Pero claro, o primer día que cheguei, en vez de achicarme tal, sempre me di Casas. O primer día que cheguei, cinco los que toquei, fumemos cinco, tiré por tirar os cinco e nunca pasaba. E sempre se ríe de min e di, hai cosas que non cambian. Porque, bueno, ese algo que te caracteriza, que non te poden quitar, non? Que ao final é... ese descaro, non? Un pouco Abde, non? O que decía Abde, Xavi, recordades esa entrevista de Abde que decía... Igual, ¿no? Un pouco. Sí. Que te dixo Fabiano o primeiro día que debutases co primeiro equipo? Primeiro que non me peleara coa xente. Hugo, eres futbolista, no boxeador. Pero, a ver, loitaches en moitos campos. No, é que non sei. É que, claro, de onde pensas que ven esa fama? Que xa soltou aquí a palestra a semana pasada. Soltou, tamén, non sei por qué. Eu dicía, se non coñeces, non opines. Pero claro, si esa imagen de mí. De onde pode sair esa... No mellor, non sei, desa pinta de... xogador irreverente que tens. Non sei. É que as pintas non son as mellores a veces. Bueno. O mellor era polas rastas. Claro, tamén, a mala pinta, o mellor daquelas, condicionoume moito. Pero ahora en serio, ahora de tarxetas e así, non me fijei. No, nunca fun, no, ano pasado 4 amarillas, a ver, algunhas por protestar, pero bueno, a ver, tamén son novo, é máis fácil botar de amarillo a un chaval de 20 anos que botar de amarillo a un de 35 por... Despois tamén pasa unha cousa, que moitas veces, non sei que pensas ti, pero xogadores así como a ti, que sodes, bueno, talentosos, xente que, bueno, pois pues eso, que é un pouco, que vai un pouco... Xoga un pouco distinto ao resto, non? Non se reixe tanto pola... Exacto. Entón, bueno, pues sempre tedes un pouco San Benito ese de que son de xogadores un pouco máis polémicos, non? O mellor. Pero que o mellor, se non tuveras ese carácter, o mellor non eras tan... Sí, eu creo que se non fora por supostamente carácter de barulleiro que teño, tampouco o mellor sería o xogador que son ou como xogo. Claro. Claro. Entón ese é o consello que che deu Fabián. Sí, sí, que non me pelexara. Non me pelexara que xogara ao fútbol. Fallo teu. Despois de eso, ainda por arriba, partido que xogo 45 minutos, penalti no 90 e metenos un 0. Fichetes tío penalti, sí. É verdade. Sóname bastante. Contra o Langreo. Sóname bastante. Aquí en San Lázaro. Sí, sí, dura. Dura esa. Cal é o aspecto que pensas ti que deberías mellorar como futbolista logo? Ah, yo creo que é máis tema mental, rollo... No desengancharme nos partidos, porque a veces que me voy dos partidos, estoy xogando, o que sei, fame unha falta, mellor estou máis centrado en outras cousas. Non un rollo Vinicius, tampouco tan hardcore, pero a veces de que me vou do partido e non estou o que teño que estar. Falando de Vinicius, falando de futbolistas profesionais, non sei se tes algún ídolo de infancia pola túa forma de xogar, ou a mellor sorprende, non sei. Ou mellor, sei, non sei, caso estuaches no Celta, non debo algún xogador maior do primeiro equipo que vires que te chamara a atención. A mí o meu ídolo como tal é Cristiano. Como tal. Pero despois, despois que non vin xogar, pero que vin, por exemplo, vin a súa película, bueno, documental, Ballo. Ui, pensei que iba a decir Beckham. Ballo, encántame, pero tamén pola súa personalidade, porque é distinto en todo o que fai, é tamén carismático, metías en moitos jaleos. Arrasta. Sí, sí, sí. Ten rasta, non? Sí, é unha coleta máis. Cambiouse por budista, fixo de budista. Ti non eres budista. No, pero, joder. Pero nunca se sabe. É tipo carismático, joder. Sí, bueno. Sí, verdad. Os budistas en xeral son carismáticos. Ben un mundo tamén. Cal será a religión máis carismática? Pues pode ser o budismo, porque o dios é así bastante carismático, non? Buda. Ti que opinas? Un tío así, con uns quiliños de maestro. Un tío cero, que sabe que vive a vida chill. Sí, sí, sí. Tal cual. Ollo budismo, infravalorado incluso. Cambiando de tema, ¿por onde podemos seguir, Vieito?
Pues podemos seguir cambiando un pouco de tema. Vamos a falar un pouco de tema festa tamén xa, porque bueno, tiramos directamente. Gústanos o fútbol, pero gústanos tamén a festa. Entón queríamos saber se pensas que é posible a día de hoxe tal, bueno, joder, o fútbol hoxe en día está, pois, bueno, sou des atletas, non prácticamente. Pensas que se pode compaxinar fútbol con festa hoxe en día? Toda a vida é compaginable. Sabía que ibas tirar por aí. Pero aparentemente ante a miña, bueno, meu aspecto, salgo moi pouco de festa. Aunque nadie me crea, cando digo, non bebo alcohol. Cero alcohol. Nunca. Na vida. Na vida. Xamais. Nunca te emborrachaste. No, salgo de festa con meus amigos e non bebo nada. De feito vou co equipo e Samu outro día díxome, pero bebe, hombre, bebe, que non vas ser futbolista se non bebes na túa puta vida. Bo consello. Curioso, isto que non esperaba. Claro, teño unha pinta, fama de a mellor de madrileiro e despois eso trasladase por tal, es algo, gustame salir de festa con meus amigos, gustame estar de festa, pero non bebo, algo que non quero empezar porque a mellor se empezo desvarío pola noite, entonces prefiero manterme o marxe que eu que lo imaginaba tal cual, sabes? Sou totalmente desfasado e bueno, eu pensei que era unha copiña que se bebería, tampouco no, decir sí. Desfasado, pero podes preguntar a quen queiras. Vale, creo. Pode ter que ver con que en Silleda falábamos antes que pecharon todos os pubs que había ali. Sí. Contanos eso, como, o sea, Silleda ides a Estrada, ¿no? Sí, a Estrada. Primeiro íbamos a Lalín un pouco, pero descontrolou o tema Lalín últimamente. Lalín descontrolou. E agora estamos indo a Estrada de Festa, que é o sitio, verdad? Sí, é verdade que é referencia total. No tema festa. No resto de temas, pois igual un tanto, pero no tema festa está bastante. Está ben. Sí, é certo, Estradense, sí. Si falaremos despois da Estradense, estamos que non cabemos. Comentábamos o tema de que Silleda saca, sendo un lugar moito máis pequeno que a Estrada, por exemplo, a Estrada, quero dicir, que Silleda saca moitos futbolistas vos. Sí, comparando José, Lugo, Matos, terceira ref, e así, e o Silleda está en segunda regional, sí. Para subir a primeira e despois volver a baixar. Vos futbolistas en Silleda. Joder, José Lu, sí. Noel, Rubén, toda esa zona. Sí, ademais é eso, que joder, son xogadores que ao final en poucos anos, non, que saen xogadores directos ao fútbol profesional, que é un concello de canto, 3.000 habitantes. Sí, corredores por aí. É como é un caso de Silleda, sí. Podría dicir que é Uruguai galego, non? Que é Uruguai tamén é un país pequeninho onde saen cracks. Sí. Exacto. Silleda é unha cosa parecida. Silleda sería Uruguai de Galicia. Eu diría que sí, futbolísticamente eu diría que sí. Que futbolista uruguayo? Cavani. É que, sí, el matador, que che iba a decir, Hugo? Non sei se sigues a terceira, decíanos fora de cámaras que che flipo o fútbol. Entón, na terceira ref, imos che preguntar unha categoría fetiche para nós. Queríamos preguntarche que futbolista, con que futbolista che gustaría compartir vestiario? Se un par de futbolistas que che gusten na terceira ref... A min, así, por exemplo, falando estradense, Jaichenko parece un bo xogador. Que golazo marcou este fin. Sí. Dubiveiro Lombao, que xogou comigo no Deportivo, tamén me parece moi bo xogador. Marcou tamén. E tamén Hugo Aldomar, que estuvo comigo no Deportivo, moi bo amigo meu, tamén me parece moi bo xogador. Esos fichabas pouco. Sí, aparte son moi máis amigos nos. Claro. E onde te ves daqui a 10 anos como futbolista? Wow. Complicado, pregunta complicadísima, pero espero seguir xogando fútbol. Podes te flipar un pouco, con 30 pero seguir xogando fútbol. Flípate. Aquí, unha puntualización. Vieito dixo que se tiveses cabeza, é verdade, dixéchelo, estarías en primeira ou segunda división por talento. Primeira ou segunda, Eu dicía outro día, o sea, sí, sei que dixen se tivera cabeza para tirarnos un pouco, triple. Aí é seguro. Non se imaginaba que iba a seguir. Pero é certo que, joder, vinte xogar en división de honor e así, a mí parecía, o sea, que estar moi por encima do resto. Polo menos partidos que vin eu, claro. A ver, o meu objetivo en sí, no fútbol, obviamente, como toda a xente, hai que marcarse objetivos. Non, a ver, non vou dicir que quero xogar Champions League, porque pode ser, pero está moi lexos. Pero o meu objetivo é chegar ao fútbol profesional. Pode se dar ou non, como dixi, a mellor tema de cabeza, non de estar loco, sino de asentar conceptos básicos de táctica, así, ou era onde estarte defendendo. En claro. Juveniles, como cando dixi, non baixaba do medio campo. Cando me vían ver xogar, eu que sei, Antas ou Samu ou Casas, decíame, tens aí unha liña que te dá calambre cando baixas. E ora, hai que defender, hai que... Enseñaronche moito no vestiario, denonche moita cera, como foi o trato, como te sientes no vestiario do Campos? Dame moita cera, pero porque tamén son un... Tamén a do eu, me refiero, sí. A ser un chaval, non son un mítico chaval que se cala a boca, en plan, eu moitas veces contesto, non teño que contestar, moitas veces contesto, falo con toda a xente, respondo, dame cera, pero que tamén asumo ben. Eu que sei, ora últimamente no vestuario puxemos un mote de Casas de Humo Matos.
Esa es dura, ¿eh? Pero... Tenemos una pregunta. Sí, sí. ¿Por qué te llaman Humo Matos? No, esa es... ¿Por qué? ¿Por qué no sé, este mote? No sé, estamos un día con, poniendo motes a todos. Le pusimos a Joel Trasán, lo pusimos Grassi. No sé, por Trasi, Grassi, yo qué sé. Por faltar a todo sí, Dios. Sí, sí, sí. A Rocky yo le llamo Pocope, yo qué sé. A ti tocou humo. Sí, a mí tocou humo. Pues gústame, porque a Vieto máis a mí gusta nos o tema dos alcumes, de poñer motes, e pensaba, va, pogo matos, tal. No, xa nos dixeron, humo matos, ¿no? Estamos, fume matos. No, o fume mejor que humo. Fume matos. Humo es como que se disipa, ¿no? Sí, sí, un pum, sí. Pode ser molesto o fume. En plan, depende como leer, ¿no? La niebla. La niebla mata. Porque... ¿Quieres? No. Hay que pensar en todo. ¿Qué mote te gustaría a ti? No sé, pero humo matos no. Hay que ponerte a ti mismo teu mote como fixo Ferranco de tiburón. Sí, bueno, sí, hay que pensar, porque ahora mismo no está con mente muy arriba. No. La verdad es que no. Bueno. Cal foi, ti cal crees que é a túa época futbolística na que máis mellorates como xogador? Ou seja, cando viches maior cambio de inicio de temporada a final de temporada? Boa, pois eu diría que de juveniles, do último ano de División de Honor, foi un cambio radical realmente, porque estaba sendo juvenil, cando empezaron sendo co juvenil de División de Honor, e acabei entrando co primer equipo, todo entrando con Fabiano, e co resto entrando os que viñan despois, e ao final, curteste, en plan, ti estás xogando en juveniles, xogas con xente, que ou dous anos máis que ti, ou dous anos ti máis que eres, e despois ves a xente que te quita 10 anos ou 20, e que xa non te teñen por que seguir a bromas. O mellor ti faz unha rabona nun juvenil, e sale xe ben e todos se ríen, non te xale ben e non pasa nada. Fago unha rabona tal, salme ben, dime, cuidado como fallo, e cando fallo, non é o mismo. Ao final é... Pero ti fala. Sí, claro, a ver, porque vai dentro de mí. Eu moitas veces intento explicarlo, en plan, que para que a xente non se enfade, pero bueno, tamén hai que teño que distinguir onde podo facela e onde non. Algún futbolista no primeiro equipo picouse en algún entrenamiento? Sí, pero normal, en plan... Algún golpe? No, golpe non, pero gritarme así, sí, pero a ver, vai dentro de mí, eu tamén falo con eles, que non o fago como rollo de que estou de coña, fago porque me sale facelo e creo que é un recurso. Non é como Vinicius. A ver, no, a Vini non, non o toques. É que estamos aquí falando con Hugo Matos, xeiro do Madrid, Pódese decir, non? Ah, pero me gusta o Madrid. Igual que a mín o Atlético, somos rivais, é o que hai. Cada uno... Por certo, este fin de semana, primeira vitoria do Compos. Non ten nada que ver, pero... Que tal esa primeira vitoria en Liga? Boas sensacións, non? Eu creo que xa merecíamos, por exemplo, o partido contra o Langreo. Ao final, cando va nunha mala dinámica, cando todo se volve unha bola, ao final, ganar un partido pode significar moito. Dentro do vestuario sabíamos que estábamos entrando ben, estábamos facendo cousas ben, pero claro, chegaba o partido e non sabías como, vías outra vez baixo do marcador, tiñas que volver a salir a remontar, chegabas arriba e non materializamos ocasións, e ao final, o partido de Copa veu nos ben para sacar a espinita de non ganar, e outro día xa competimos como 11 guerreros. E además, os que entraron de fora que nos daron moitísimo. E a vitoria esta, pensas que hai... Pode servir de cambio no vestuario, se agora a dinámica é totalmente diferente. Sí, que... Sin duda. Sí, non? Sí. Sin duda. Boas caras, sí, quitades un peso de xa, arriba. Xa, é diferente o inicio da semana. Ti entras a semana sabendo que xogache ben, pero cunha losa de outra derrota, a xente, entendo que a xente non estuera contenta. En plan, por malia que os resultados foran malos, nos no campo estábamos correndo como animales. Sí. Estábamos luchando cada balón como se fora o último, pero non estaban saindo as cousas. E igual, a xente pasa. É o que valora. Ao final, valoras que o traballo, pero tamén valoras os resultados. Así o fútbol. Non vai... Sí, é exigencia que ten un club como o Compos tamén, pois, sí, claro, eso ao final pesa moito tamén. Claro. E cando non gana... É un grupo xoven... Moi novo, sí. Hai xente que non van a categoría, que, joe, eu que sei, nos desde dentro veíamos que estábamos facendo cousas ben, pero que non nos chegaba, non sabíamos o que faltaba, se un chisco de suerte, eu que sei, ao final é complicado. Porque o obxectivo do Compos esta tempada, non sei se dentro do vestiario falástelo, se está marcado algo, ou é partido a partido. Ao final o que dio o míster. Sí, sí. É partido a partido, e dai xa veremos en outra... etapa temporada onde podemos ir para arriba ou para baixo, pero facerse aquí ahora a principio de temporada, queremos estar aquí ou queremos estar aquí, non vale para nada. No. Ainda final... que sabedes o que a mellor afición sí, sí que pide. Eso sí, luchamos para eso, pero non vale para nada decir algo cando despois ya. Si non se dá que. Ah, o que hai que facer é ganar o partido, claro. Do domingo, eso. Ao final o Cholo ten razón unha cousa, partido a partido. Sí. Moita razón. Sí, sí, sí. É que o Cholo ten moita razón moitas veces. Bueno, non sei eu. Bueno, Hugo, tes algún ritual antes dos partidos ou algo así? Ah, nada. Solo rezar.
¿Rezas? Son budista. No, no, no. Cristiano. Ah, como Cristiano Ronaldo. Sí, también, pero no, son muy religioso. Uh-huh. Rezos en parte de eso. ¿Rezas para qué? ¿Para marcar un gol? ¿Para un lesionarte? No, sí, para equipo, para ganar. Antes de cuando vais a quitar casas, siempre me arrodillo y rezo. Mm. Aunque curioso. Non teña pinta de... Sí, é que estarnos... Está cambiando totalmente a imaxe que tiñamos. A verdade que sí, estás vendendo como un chaval. Pensabas que era Robinho, é un catar. Como é, o xenro perfecto, ¿no? O mozo perfecto para a filla de... ¿no? Un pouco... Bueno, que te preguntes. ¿Estás solteiro, Hugo? No. Ah, ollo, vale, vale. Ou sí. Vale, aficións. Que aficións tens, así, aparte do fútbol. Seguro que chamou a o padre. Me gusta mucho o padre, moi ben. Sí. Sí, pero me gusta mucho jugar al FIFA. Ah, fifeiro. Wow. ¿Qué equipo coges? ¿Qué equipo coges? ¿Cuál es tu favorito? Wow, en verdad no soy mucho de coger Madrid, Barça ni nada. Yo a lo mejor me voy a la cuarta inglesa y hago un modo carrera con el... ¿Cómo debe ser? Sí, sí, sí. Sí, sí. Y a subirlo a Premier, ya se ganó la Champions. Ya me acabo el equipo, quiero que sea realista, acabo con Xavi, Simons y Mbappé delanteros. ¿Alguna vez fichaches un coches o compus? No Football Manager, sí. No Football Manager. Claro. E colleste a ti. Obviamente. Ahí le meto una bufada. Fichaste siempre. Poste de 10, capitán. No, sí, sí, sí. Tirar faltas, penaltis. Un día en el bus estaba con Roque y le dije, bro, te renové hasta 2036, corro 200 euros. Y me dice, ¿y tú qué? Y hago yo, 4.000 a la semana. Joder. Que te iba a decir, bueno, falando así de xogos e tal, imagino que tamén estás co Fantasy. Non sei se no equipo tedes Fantasy ou... No. Quixen poñelo, pero nada, nada. E me dou bola. Pero bueno, ti mola, no, xogo con meus colegas metísimo. Serías un bo futbolista para Fantasy. Si vese unha Fantasy de segunda ref, ti crees que serías unha boa elección? Depende, partido sí, partido no, porque el tema de balón perdido, a lo mejor... pero regate. Analizado, sí, va, ahí sí. Tiros a porta, non sei como vas. Buah, fallei dos contra o Fabril, feos. Pero a ver, espero meter máis dos que meto. Facendo unha comparación, canto crees que costarías? En plan, se a segunda ref fose como a primeira división española. No Fantasy, tema Fantasy. Sí, en plan, millóns. Estamos... A que nivel? Brian Zaragoza. Brian Zaragoza. Está ben, está ben. Unos 30 millóns, entonces. De ese estilo. Sí, además. Depende de partidos que dices tú, más de 17 puntos. Otro día. Y otros, claro, partidos que dices más de 3, lo quiero vender. Claro, claro, claro. Bueno, como antes también. Como antes, el otro día, sí, puede meter penalti, te hace 9 puntos y te hizo 3. Efectivamente. Fío Cotés, ¿no? No, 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 no. Me lo compraron, lo quería comprar y lo clausulado. Igual que está barato, ¿eh? 13 no, millones. Yo muy bien. El marco de Rafinha, ¿eh? Soy de Madrid, pero mi capitán Rafinha. ¿Cómo salió Rafinha? Buah, 27 puntos me hizo por 2. Llegades con premium, sí, Fantasy, joder. Sí, hostia. Man. Oye, Darío, ¿cuánto le vamos de podcast? Porque a lo mejor vais y nos que estamos aquí... 23, vale. Va, imos, yeah, imos, vamos, perfecto. Imos, joder, falamos de mil cosas y son los 23. A ver, sí, xa caso podemos pasar as preguntiñas da audiencia, que... bueno, a ver, aquí temos unha que se tiveses que invitar a tres futbolistas a cear, quen serían e por qué? Cristiano, uno. Sí. Porque es Cristiano. Sí. Sí. Vale. Bayo y Neymar, yo creo. Neymar. Vaya, es que tres se van a xuntar. Podía estar interesante. Bueno, vaya cal, eso, vaya cal. Eso. Puro talento, ¿eh? Es que oye, lo de preguntar a Bayo por qué se hizo budista es top. Sí. A lo mejor acabaste reconvertiendo. Te digo que sí, fijo. Joder. Pues no sé qué tenemos de audiencia. Bueno, tenemos también por aquí un poco. ¿Cuál es el mejor consejo que le dieron no vestiario, mejor los casas, Manu Barreiro, que podría ser teu pai, comentábamos antes, literalmente? No sé si te has sido algún. Manu siempre me dice, Hugo, muchas veces menos es más. Menos es más. Que intenta hacer menos cosas y que sea más productivo. Uh-huh. Rollo, en vez de dejar llegar a banda, intentar hacer cuatro elásticas, bicicleta para afuera, centro. Centro a Manu Barreiro y que él... Claro. Año pasado me insistía mucho en eso. Uh-huh. Yo, joder, venía de jugar en el juvenil, normal, me las fumaba todas en el juvenil. Desgraciadamente mis compañeros no liaban un balón. Después te ves una pregunta de algo de teu ex equipo de juveniles. Claro, desgraciadamente estaba con Landeira, que está conmigo ahora, y bueno. Landeira, ven, ¿no? Sí, sí, pero claro, no se la pasaba mucho. Y las quejas eran notables. Pero normal. Y claro, Manu me decía, menos es más. Llegas a la banda, me la pones, y si no la meto, ya es cosa mía. Entonces me decía que yo iba a cargar con más asistencias, con más goles. No se dio. Pero vais a dar. Puede ser. Sí, esperemos que sí, seguro que sí. Sí, porque otra pregunta que quería facerche. ¿Algún futbolista que te sorprendese moito ahora de... incluso na tu etapa de Depor Celta, que dixes, este tipo é boísimo, este vai chegar fijo, ou que te sorprendese xa estivese no alto do fútbol? En el Depor, la verdad que Mella, no va a ir. Es que Mella... A ver, lo que corría... No, un ano menos que a ti. Sí, sí, pero lo que corría no tenía sentido. Chaval, un palante. Se corría así de pequeño, sí. No, mucho más. Yo creo que de pequeño la diferencia era más abismal. Las patas que tenía y lo que corría, en plan...
Moita peña penso que infravalora a mella no sentido de que di que solo corre, pero sí, mentira, ¿no? Pues corre tú, ¿no? Pero ainda así é mentira, porque hai que correr e conducir o balón, sí, no. Desbordar e como sí, ademais que é o que digo, que non é pouca cousa. No, ter esa velocidade. Ir a esa velocidade e lo difícil da velocidade non é ir a ella, que tamén, porque nadie, mucha gente non la pilla, é pensar quando vas a tanta velocidade. Vinicius al principio en Madrid fallaba por eso, porque iba tan rápido en todas as acciones que al final no se efectuaba bien. Mella, el otro día, el partido que jugó espectacular. Todas las velocidades es perfecto, perfecto. E algún xogador co que xogaras que non chegara ao final, ou que agora non está xogando, pero algún xogador que dixeras ti, joder, increíble, falámoslo que este chaval antes. Non chegara. Falámoslo antes, ¿no? Un non chegara a ningún sitio. A ver, por lo que pintaba Robert cando estaba comigo no Celta, era un Robert Carril, ¿no? Robert Carril. Tipo no Villarreal, pero bueno, ao final está ahora no Londres. Non sei se sigues mantendo así amistade con moitos deles. No, con moitos sí, con moitos falo. Outro día falei, contéme con Comparada, que tamén coincido comigo no Celta. Que está no Los ahora. Coincidimos antes de xogarnos o partido, eles tamén xogaron, ganaron xustamente tamén. Sí. Facía falta como a nos ganar. La verdad que sí, eles nin marcaran gol ainda. Sí, bueno, marcou aí Iñaki. Claro, pues sí. Con el coincidí no Celta. Alex tamén tiña moi boa pinta, a ver. Sí. Tiña de poder chegar a... Al final, estamos acostumbrándonos a que con 17 anos... Claro, é que sodes moi novos, sí. Con la minta, es que estar en primeira, ou senón non vas a chegar nunca a primeira... Queda moito camiño. Antes con 24, claro. Mellor chegabas a primeira. Claro, claro. Pero tamén hai Jaime Matas. Sí, Jaime, no, Matas, de vez en cando. E Borja Iglesias. E Borja Iglesias, claro. E o Enrique Gallego este. Tamén é Enrique Gallego. Enrique Gallego. Tamén chegou moi tarde. Ese estuvo con Pep Caballé no Cornellá. Ostras, mira, pues ya ves, o sea, hay mil ejemplos, así ya, que no te apresures, Hugo. Sí, hombre, sí. Menos es más. No sé, porque no hay cosas. Bueno, preguntamos entonces preguntas especiales primero. Penso que sí. Que son unas preguntas que, bueno, una era de por qué te llaman Hugo Humo, Humo Matos. Ya contestaches, ¿no? Supongo. Sí, ya, penso que ya podemos dar un poco por contestado, ¿no? Cosa de más bien de casas, entonces, esto de casas. No, no sé quién fue, si fue el que lo puso, no sé si sería él o Joel, pero bueno, que lo dices él. Entro el bus, Humo Matos. Eli Roque, sí. Pero está guay, eso de que hay borrollos. Claro, ¿no? Eso da dividido. Claro, claro, claro. Pero uno mejor, estaría mejor, ¿no? Si lo tomas a mal, cuidado. Claro, es que Humo Matos está feo. A mí, no, sé si está... a mí no, no me disgusto de todo. Nah. Hombre, a ver, hay motos mejores, pero también hay peores. Ya buscaremos un mote. La verdad. Ya falaremos. También nos preguntaron si era verdad que ibas a comprar una cabra. No sé. No tenemos ni idea de por qué. Pero no, preguntaron si ibas a comprar una cabuche. Esa es de casas. Sí. Porque el otro día en el bus y la vuelta le dije: casas, me quiero comprar una cabra. ¿Qué quieres hacer con esa cabra, Hugo? Joder, yo tengo una casa de mis abuelos que voy por las mañanas. Cuando no entrenaba, voy por las mañanas allí. Mis abuelos viven en otra casa y tengo mucho campo. ¿En Silleda? No, en Bandeira, al lado. Ajá, sí. Claro, tenía mucho campo. Si compro a cabra, compro dúas, fago cabitillos. Pues corta máis, vai xa mate, yo cortareo. Pois a mí parece... É solo por eso, ¿no? Parece moi de... Sí, bueno, despois cus años, a mellor, comelos, claro, que non vou matar, desde luego. Pobriño. Eu non vou matar, mataramos abuelos. Se lle dixes a tu abuelo... Eu como lle collo cariño año, xa se meto na casa. Pero claro... Despois lavo xa... a ver o compost. No, joder, pois... Ah, pero cando está no plato, sabe ben. É un proceso non quero ver, pero... Eso é o que decimos. No plato está rico, sí. E última relación é... Como está a relación co teu hermanito? Eso é de casas, tamén. Todo de casas. Sí, sí, a verdade que estaba. Que é un marrón que levamos moi ben, sempre estamos xuntos na habitación, en todos os lados. Empezando os entrenamientos, peleábamos moito. Nos apañamos a discutir. Entón, chegaba o vestuario a casa e se hace. Uff, está mal, hai rotura. Ah, os hermanitos son de Steve Rock. Sí, sí. Claro, vale. Y no paramos de decir, por ejemplo, entrenando, paramos de decir, bro, chill, así seguido. Chill. Y entonces a lo mejor dice Antón, cada vez que decís un bro, 50 euros. Uf, está del jodido. Hay que, ¿no?, cambiar ya. Ora, hermanito. Wow, de chill tive eu tamén unha época que estaba todo día dicindo chill. Facíame moita gracia esa palabra. É jodido, cando coges unha palabrilla aí, cuanto máis tens xente que non la digas, ya... Sí. Ainda é peor, sí, sí. Bueno, pasamos preguntas á audiencia, xa para ir rematando, que non queremos que estés aquí toda a tarde. Toda a tarde. Bueno. Pregunta, que bar sete? Cales son as cantinas onde mellor se pode comer? Mellor unha cantina de Sillera ou algo que... Fai patrocinio. A ver, yo tengo, non é moi sano, pero tengo un amigo... que hace kebabs que están buenísimos. Está bajo mi casa, Mosa, se llama. Mosa. Sí, sí, sí.
¿De dónde? Xieda, Xieda. Bueno, él no es de Xieda, obviamente. Claro. No sé, no, yo. Pero... Moza. No, no es de Xieda. Ah, sí, vos me mata. No sé exactamente dónde es, ahora tiene un hijo. Un saludo aquí. Saludo, Moza. Kebabs buenos, baratos, top. Sí, señor. Pues un buen sitio para comer kebabs en Silleda. Na de Mosa. A taberna de Mosa. Pregunta también, Andrés López, LPZ, supongo que será López. Sí, coñece, López. ¿Con sí. qué vas ahora o Macauto después de entrenar? ¿Con, saúdos, ¿con qué vas ahora o Macauto después de entrenar? Saludos, amigo. El hermano de Rubén. Ah, sí. Sí. Saludos, Andrés. Nada, eso es porque cuando estábamos en Nacional, en Juvenil, cuando hicimos la división de honor, era mucho offer. Cóllame en la casa. Macauto. Ostras, vemos que la alimentación a mejor que no, va Macauto. No, ahora ya tengo un nutricionista. Si me puso Club 1. Ya no puedes ir por gordo. Ya no puedes ir a gordo tanto como antes. Loco. No, todavía no puedo. Ahora solo voy a visitarlo, ver partidos con él. Que me diga, Hugo, ¿qué te parece Madrid? Pregunta Matigol: ¿cómo ves o teu equipo esta tempada? Se chega unha oferta de outro equipo, iríaste? Yo teño contrato hasta 2026. Todo o que veña de outro equipo, se beneficioso po club, tendría que considerarlo, pero se fixe un contrato de larga duración é porque estou moi feliz na casa. Mm-hmm. Sí. É como en casa en ningún sitio. Mm-hmm. Consideras o compo xa a túa casa. Sí, sí, sí. Mm-hmm. De fai tempo. Mm-hmm. Pregunta Adrián Buján: cal é o mellor xogador de Silleda? Non sei, é que, bueno, vamos a meter dúas respostas. Mellor xogador de Silleda actualmente e mellor xogador de Silleda da historia, para ti. A ver, eu creo que o actual é da historia, ten que ir da mão. Pode ser, posiblemente, sí. Xa sei quen vas dicir. A ver. Sí, bueno. A ver, non é López, ¿no? Ojo, Bueno. Non o trataron moi ben no Madrid, pero é... moi bo. Pero Joselu, Vale, Joselu mata. Debería que ser. A ver. Sabes que eu xoguei contra Joselu. Era porteiro ao principio. Pues, Joselu era porteiro. Esa non... De esa non me la sabía. Mira, Joselu era porteiro, ¿ven? Ah, sí, pero era porteiro unha parte por dianteiro. Cando iba, contanos esa historia. Era un pouco rollo, sí. Pois nada, o sea, era boísimo. Xogaba de porteiro cando éramos pequenos, alepíns, benxemíns e tal. E claro, cando iban perdendo, pues puñano arriba, marcaba goles e ganaba o partido. E xa o último ano, creo que foi infantil, o primeiro, o alevíns segundo, xogou arriba, marcou 40 goles e fechou no Celta. Uh-huh. Decías que había un futbolista en Silleda nesa época que era mellor que él, que xogaba con él. Que tiña ganas menos, para min, sí, que se chamaba Martín. Martín, perdiña pistas, pois. Que máis, Martín, que máis? A saber. Martín todo. González, creo, algo así. Xogou despois no Conxo, en División de Honor, en Xuvenís, A saber. Será que José lo debía ser bueno. De chaval era espectacular. Non sei se o mellor de José Lu, pero era un ano menos, era o que lle daba os balóns a José Lu. Non sei se José Lu daquela, sei porque tamén... Pois. Era bo, José Lu, tiña físico... Era moi bo. Pero era moi grande tamén. Sí, no? Típico de xogador moi grande. Pois marchou pa Castilla. Sí, estivo fino, José Lu. Sí, sí. Pois Alemania, bueno. Estuvo listo. Outra pregunta ahora de Iván Otero. ¿Quen foron os mellores xogadores que os que estivetes en Xuvenil? Non sei se Iván Otero xogou contigo ou... Eu penso que se refire a Xuvenil do Compos. Pode ser, a ver, mellores... Meu compañero de piso, por malia del, Boris, que está no Sigüeiro. Sí, sí, sí. Bueno, conozco de pequenos, él viña a entrenar moitas veces conmigo cando estábamos no Celta. Bueno, a mí pareceme xogador excelso. Pa preferente... Como lo Celso. Pa preferente, de sobra. Sí. Uh-huh. Pareceme moi bo. Apuntamos nome, Vieito. Apuntamos nome. Sí, nunca lo meten. El otro día vi 11 de Fica Cabo o algo así. No, le mandé el mensaje y le dije, te dan 0 bola, bro. Sí. Y me dice, 0 bola. Damos lleno ese toque a Fica Cabo que metan a Goris, ¿no? No, sí, 11. Sí, sí, que por cierto, antes Fica Cabo mencionó, gracias desde aquí que nos mencionaron al final del vídeo, para que le mandasen preguntas a Hugo Matos. Fue también a hablar Lombao. Sí, claro, exacto. Por eso sé que marcó, porque estuve ahí viendo un poco. Sí, señor. E a última da audiencia, Xian Mayo pregunta: esperabas dar o salto ao primeiro equipo? A ver, cando acabou a etapa de juvenis, ao final, en 20 partidos, non se me acuerdo se me acaba 13 ou 14 goles, sí que tiño pouco esperanza, me refiero, tuven ofertas, pero o primeiro que quería era ver se podía ter continuidade no club. Ao final, que me dou oportunidade de estar en División de Honor, entrenar con o primeiro equipo, de estar en segunda ref, era o club. Eu cando falei, bueno, con que me levaba a min, dixen de, bueno, primeiro escuitamos o que diga eles, e despois xa, se eles non estamos interesados en contar comigo, xa miraremos o que facer. Uh-huh. Pero sí que tiña esperanza de estar con eles, a verdad. E aí estás, co número 10, que non sei se che deron moitos problemas para levar o 10. ¿Vacilaron o dixete esto para mí? Nada, el míster me dijo que lo que tenía más claro cuando empezó la temporada es que yo no iba a llevar el 10. ¿Que no? Sí, sí.
E al final... Porque Antón coñecíalo xa, ¿no? Antón, cuando yo estaba en División de Honor con el juvenil, era el entrenador del Nacional. Claro. Y después, cuando la etapa, cuando estuvo Michi así, ya estaba con nosotros mucho, mucho tiempo. Claro. Bueno, y Gesto también estuvo conmigo en División de Honor. Claro. Eu xoguei contra Gesto cando estaba no Villar. Gesto era bo. Moi bo. Tengo fútbol na cabeza. Seguro que ainda ten, porque é novo, no, joder. Sí, joder, relativamente bo. 36 ou 35, será. Veu xogar contra Xia tamén, meteu aí dúas faltas, un hat-trick de faltas ou doblete de faltas. Sí. Era moi bo Dani Gesto. Que estivo no D por entrenando. Sí, sí, sí. No Arzúa xogaba? No, sei. Non sei, non chegou xogar. Creo que chegou xogar en segundo autonómico. Pero abusaba aí, era unha cousa. Sí, pero claro, non se movía e poñaba a lontería. Exacto, era moi calidoso. Bueno, antes de despedirte, Hugo, temos unha pregunta ao estilo resistencia. Non vai ser esa, tranquilo. Que xa nos poñes unha cara. Unha pregunta made in non vale furar, pero a pregunta é a seguinte. A que animal crees que te baixarías nun un pa un nun espacio cerrado e sen armas? Tes que pensalo ben. Es debate del equipo muchas veces, É que este debate é o que fan os É unha pregunta moi interesante, realmente. Pois entón xa tes pensado. Claro, a ver, el que hace el debate, obviamente, es Álvaro Casas. Casas debe ser moito fenómeno. Sí, a verdade é que ser vestuario debe ser interesante. Yo, últimamente, opino que me bajo pocos animales. Lo hecho el otro día dije que yo un jabalí o un cerdo no me lo bajo ni de coña. Falábamoslo antes, no café, decía, o un porco, y dijeron, ni de coña. No, pero al cerdo, ni de coña. Por mucho que no se mueva este gordo, se tiene encima tuya y te aplasta. Ni, se quenta. Porque hay que pensar, claro. Claro, que tenemos que estar los dos enfadados. Claro, querer matarnos. Claro. Cuidado que esto puede entrar en un debate sin fin, pero... ¿A qué animal, entonces? Un porco imposible. Claro, si algo quenta... más pequeño, un ave, a cabra, que decías. No, me mata, yo creo también. ¿Está bien? Sí, fijo. Me meto unha cornada e estou fora. Un ovello, ¿no? Claro, porque ten que estar enfadado. No, ovello, un carneiro tamén, píllate, estás fora. Un ovello, a mellor, sí que revento. É que... Un chihuahua lo reviento, pero por unha patada, pero... pero... Un can... Un chihuahua sí, pero un can no, é complicado. O mastín, cando viene pa él, estou pa allá. Pois decía Mou, fora de cámaras, que se baixa un can. O moi flipado. E o mastín... Depen... o mastín imposible que trabaja. O San Bernardo. Ten un mastín, un San Bernardo, o tipo, e decía que o baixa. Ah, pois de súa San Bernardo non se debe mover. No, exacto, se decía que un gordo. Claro. Entón, quen quedamos, Hugo? Cali o animal, o máximo? Chihuahua. Chihuahua? Sí, sí. Vas polo baixo, Home, a ver, claro, prefiero matarlo que me maten. Vale, si pones uno pa uno. Correcto, correcto, está perfecto. De hecho, 100 gallinas no te las bajas ni de coña. Uf, eu... No. 100 gallinas, un espacio... Teño pánico. Pequeno, complicado, sí. No. Sí, empieza a picar, sí, Home, pánico. Sí, jodido. A ver, si vienen de uno a uno, con las patadas, sí. Pero imagina que te vengan todas a la vez. No. Entonces, volando, arrollando chacada. Claro. Sí, sí, nada. Jodido, complicado. Que la pata es jodida, Complicado. A mí me da un infarto, todo medo que lleguiste. Pero, a sabes, dame mal rollo. Bueno, dame muy mal rollo, sabes. Igual que a serpes también. ¿Cuál es el animal que más me ha hecho dar? El lobo. Está moi de moda o tema do lobo, Está ahora... De pequeno pasaba mal. Sí, os teus sabores, fío, che dicía. Sí, me hacía eso, Bueno. Pues ata aquí, ¿no? Ata aquí. Pues muchísimas gracias por vir, Hugo. La verdad que pasámoslo de puta madre contigo. Sí. Demostraches que no eres violento, no reventaches. Joder, co Compost ten ahí un diamante contigo. Sí. Como persoa tamén, aparentemente, a no ser que nos engañases. Imagínate que foi toda unha farsa. Que realmente sí que ve. Eso cortado. Censura. Eso cortado. Censura. Joder, habrá que censurarlo. Sí. Censuramos. Un pitidillo. Sí. Pitido. Pues claro, Darío mete en postproducción. Encantado de estar aquí también. Pues muchísimas gracias, tío. A tu casa. Ya volaremos. Puedes traer a este hombre al final de temporada. Incluso si quieres vivir de. Convidado doble. Yo invito a que venga aquí, Roque. A Roque, sí. Que podría ser boa. Roque, de feito, temos falado con él. Parece majete tamén. Sí. De Milladoiro, Roque, ¿no? Sí, claro. Un clásico. Hay cousas aí. Hay cousas que falar de Milladoiro. Máis problemático que Silleda. Ah, moito máis. Pois despedimos a Hugo Matos, o dedo Compost. Chao, un saludo. E agora sí, unha vez despedido Hugo Matos, entran os grandes, entran... Bueno, que Hugo Matos tamén é grande, pero temos a dous homes altos como Eros e Mou. Que tal, como está de rapaces? Bastante ben. Inda que o teu cambio de outfit... Sí. Desta semana. Bueno, non me dera conta do cambio de outfit, Eros. Non o fixen porque a túa Sarriana caeu derrotada 0-3 contra o Boiro. Dura derrota, pero bueno. Está bonita a camiseta. Está chula, ¿eh? Decía Vieito que ten así un toque italiano. Está un toque italiano aí, sí. No, recórdame no a unha que tú vas a Reana, de feito. Uh-huh. Con a Cervic. Creo que ten un pouco de lavadora de máis, pode ser. Non sei, a min regalaron as cruzadas.
Están guapa. Está guapa. Muy guapa. A verdade que sí. Bo detalle, sí, sí. Bo detalle. De Estevo, un grande. Bueno, pois arrancamos, non? Arrancamos co que foi a xornada deste fin de semana. Empezamos por el fútbol profesional, Celta de Vigo, Eros, o que ti dicías, o que decíades outro día, centros laterais, 0-1 do Atlético, non queremos entrar moito neso, porque... Sí. Non sei como viste. Ah, o 0-1 do Atlético, bueno, pois foi un partido, un Celta Atlético de libro de toda a vida, non? Sí, porque é que o dominio do Celta foi máximo, a victoria eu penso que a merecía o Celta, ao final deses partidos que si non, si perdonas, vas... Acábalo pagando, sí, aparece efectivamente. La araña. Ademais é habitual, dentro do Celta e o Atlético. Partidazo Celta, o Black que para todo, no nos enterramos, claro, hai un balón colgado dentro da área e cero. A diferencia de equipos, o Black, sí. A Guaita, centros laterais, que despois o domingo tamén caeu outro centro lateral. Con polémica, porque eu teño dúbidas de se si foi falta ou non. Eu para min creo que foi. Pero sí que é verdade que outra vez, o parece sea... Parece falta de verdade, non queremos entrar moito nisto, pero a mí parece... A quen saltalle por riba? A Pablo Durán. Para min é gol. Jangel é un tractor, sí, moitos máis anos sí, de na élite, pasoulle por riba. Para min bueno, pode ser, o sea, non sei porque non son árbitro, pero é o mismo problema de sempre. É outra vez no segundo pau, centro largo, segundo pau... Ten que defendelo o extremo, hai problemas. Claro, o que pasa é que neste caso salvas un punto porque aparece Dios. Sí, 501 partidos, homenaxe e... Sí, pero tamén te digo que ese tipo de accións eu creo que é do máis difícil que hai para defender. Un centro lateral, o segundo pau, sí, complicado. Pero sí, o Celta é sospeitoso habitual. O Celta, ¿no? Sí, é que pega moito. Ten razón, Eros, que leva anos con isto. Eu creo que xa non é só, o sea, é un pouco todo tamén, non? O nivel da portería, que nunca tes un porteiro que salga ben, os balóns por alto, os centrales. A priori Guaita debería. Guaita vende a Premier, foi un porteiro pero que White, foi ben claro, por arriba. Sí, pero Guaita hai que darse tamén conta de quen é White hoxe en día, sabes? Sí. White ao final chegou ao Celta o ano pasado retirado prácticamente, eu que sei. Tamén foi moi bo porteiro, pero... Vai fichar o Balsa al Chelsea retirado, Bueno, oye, pero... gostaba comprar a Chelsea retirado con White retirado. Pero White non fuma, el Chelsea, sí. Bueno, pero... Sí, é fumón, é pitillero. É fumón, é pitillero, sí, sí, sí. Quen sí, dirías sí, que é o futbolista máis fumón? Fabio Coentrao. Ou Jeremy Matías. Zidane era un tipo que lle daba moito piti, ¿no? Coentrao. Gigi Buffon tamén decía Buffon. Que... Eu creo que me quedo con Nainggolan. Acordades de Nainggolan, sí, sí. Hugo, están ensinando a Dari detrás das cámaras unha foto de Hugo Matos. Como un pitillo, non? No, un tipo sano, deixou-no moi claro. Moi sano, sí, sí, deixou-no moi claro. Bueno, pois deixamos o Celta porque senón liamos moito, sí. Pero Aspas un fenómeno, centros laterais, Giraldez hai que corregir. É un home que quero destacar, Hugo Álvaro. Está outra vez. Está espectacular. Ese xogador é espectacular. Talento. Santi Damián sub-21. Debería. Vai Damián tamén é un crack. Luis de la Fuente absoluta. Aí hai que darlle tempo. Aí por agora Minguez. Mira, foi Rorro Riquelme, que a min diría que Eu son moi fan de Rorro. Sí, pero joder, Hugo Álvarez, Rorro. A mí non me parece peor Hugo Álvarez. A mí por talento. Non me parece peor para nada. Pasa que un está no Atlético. Claro, son diferencias. Vai crecendo, Rorro Riquelme, sí, tamén. Bueno, pasamos a segunda, que hoxe sí que imos falar un pouquiño máis de segunda, porque o Depor meteu unha goleada ao Albacete e Mou trai unha pizarra de Mou histórica, na que imos comezar falando do Depor. Mou, non sei que nos traes, porque foi un 2-5. Foi un 2-5, é unha pizarra cativiña, para non extendernos demasiado, pero creo que hai que falar do Deportivo, creo que hai dous nomes propios, non sei que opinades, ademais ilusionan moitísimo a afición e son, non pode ser Mella con doblete e Yeremay con doblete. Que non sei donde lín, eu que os goles que levo Depor participaron en todos. Lichelo non vale furar. Non vale furar, bueno, pode ser seguro. Porque informamos de vez en cando. Sí. Participou nos 8 goles. Se teve en participación un ou outro, sempre. Asistencia, sí, gol, sempre. Que vos gusta máis? Mello ou Eso, podíamos deixar para un papá ou mamá que nos preparou Fusti. E creo, se non me equivoco, que puxo sí, Mello ou Yeremay.
Non sei se queredes mollar agora ou deixamos a Mou que se explaye Capizarro. Esplayámonos e despois contestamos. O máis importante do partido para min son os tres puntos, non? Sen dúbida. Ademais de goles a favor, que era algo que o equipo estaba acusando. Creo que se crearon ocasións desde a primeira xornada, pero no momento no que non che entran, pois parece que empezan as dúbidas, non chegan os resultados. A min non me disgustou o Deportivo en ningún tramo da tempada. Si que é certo que non chegaba o gol, o resultado, pero creo que as cousas estaban facendo ben. E outro día, para min, a clave son eses dous goles que chegan xusto despois do gol do Albacete, no? Cambio o partido e a partir de aí creo que vimos un Deportivo moi cómodo no partido e suelto. Sí. Empezaronse, eu penso que se soltaron, sí que é verdade, pero bueno. Sí. Chamou a atención a situación de Obrador, que parece que se fixo con ese lateral esquerdo xa por fin, e era unha salida de tres, non? Con Barcia, que falaremos despois de Barcia, porque creo que pode ter moi boa. Está rendindo, está rendindo moito. Barcia, tamén o coñece Vieito de velo xogar na estrada, non sei que opina Vieito de Barcia. Non me gusta. Non che gusta? Non. Pois eu... Párteme que, non sei. A ver, evidentemente está onde está, é bom xogador. Pero que Juanín Juanín pasoulle por encima, fai dous anos estrado. Hai dous anos, cantos anos tiña Barcia? Non sei, dous menos que agora efectivamente. Pero por suposto que tal, pero bueno. Non sei, tampouco, o sea, non me parece que teña un nivel tan diferencial como Mello e Irmai, por exemplo. Está bon nivel, e mellorou moito e na saída de balón é diferencial. Sí que é certo que, ¿no?, pode sair o mellor na foto dese segundo gol, non? Que quere anticipar cando non toca dentro do área. Pero bueno, a mí en saída de balón creo que lle dá moito equipo. Uh-huh. E despois Lucas Pérez non está, digamos, non sei, un mellor momento, pero creo que lle dá moitísimo ese equipo, entende onde ten que caer, onde cae o segundo balón, activa rápido os Jeremai en media de turno. Barbero fai un traballo fijando centrales moi moi importante. Eu este Depor eu creo que vai ir para arriba. Vai para playoff. Sigo que a mesma predición que a semana pasada. A verdade que os dous son así, ganan un partido e se parece que... No, pero hai que falar de balón parado defensivo. Outro gol, non, outro gol que encaixa o Deportivo. O que pasa é que eu creo que Idiáquez e corpo técnico andan a ver como podemos gestionar isto. Os 11 xogadores estaban no área, defenden todos, os 11. E aínda así, o primeiro córner do partido, balón ao segundo pau e remata un vello coñecido, Quiles, de volea. Non é ningún balón que se impoña por alto, non. Creo que no fútbol actual o balón parado marca a diferencia e hai auténticos especialistas no lanzamento e eu son moi básico nese sentido, moi clásico, bo lanzador, bo rematador, peligro ao balón parado, independientemente un pouco do sistema defensivo que plantees. Sergio Ramos remataba todo, os adestradores contrarios sabían onde iba a rematar Sergio Ramos e acababa rematando igual, non? Entonces eu creo que lanzador, rematador, e que tampouco é un problema tan tan grave do Deportivo. Non sei que opinades. Non, eu creo que non. No. O sea, coincido bastante contigo, verdad? Si que é certo que, bueno, joder, por exemplo, o partido do outro día, que neso sí que había certas carencias e tal, pero bueno, non sei. Eu o Depor creo que lle está pasando un pouco que lle pasaba o ano pasado tamén, non? Que os primeiros xornadas tampouco son moito para sacar conclusións. Pareceme que é un equipo que, non sei se é por como entrena Idiáquez ou que, pero pareceme que é un equipo que lle costa como plantarse, como, sabes? Empezar nas primeiras xornadas. Non, non os partidos, máis ben as temporadas, eu creo. Sí. Sabes, que lle levan unhas cuantas xornadas, pois, pues, adaptarse e funcionar. Se dis iso, si... Claro, o sea, se dices isto significa que estás de acordo como que van a acabar en playoffs de ascenso, non, posiblemente o ano que ven xogo contra o Madrid no Santiago Bernabéu. Non ten nada que ver co que dixen, pero bueno. Bueno, sí. bueno, pero outra cousa que comentar é Jeremai, que é o máximo regateador de toda Europa. Eso, cuidado, É que doblan regates o terceiro máximo regateador de segunda división, que é un animalado. É unha burrada, é un destes xogadores polos que pagas entradas, sexas do Celta, do Depor ou de Jesucristo. Sí, a capacidade técnica que ten é obvia, non? Pero aparte ten unha cantidade de recursos, sale de todos os lados. Sí, acaba o tema ese dos xogadores estes que parece que saíron da rúa, non? Sí, que sí, é así, de potrer un pouco. Velo maduro.
Está maduro, o tipo está para dar. Ademais, a mí gustou máis que Mell, que lo preguntaba antes. A mí Jeremy é o meu xogador favorito do Deportivo. Eu creo que defensivamente a porta, defensivamente, non é ese tipo de xogador ao que lle tens que pedir. Oye, defende. Pero a porta, de feito, partido contra o Albacete, hai un par de xogadas que chega a liña de fondo co seu lateral, gana ese duelo. Para min, o xogador diferencial do Deportivo é aventúrome de decir a categoría tamén. Pode ser, é que parte técnicamente moi dotado, é moi de calidade. É moi bo. Entón, motivos para soñar, non? Para ser positivos con este Depo. Sí. A pesar de que a segunda vitoria que están aí abaixo, ao final, non? O último punto que quería tocar era sí. Villares en Fulu, non sei como vistes. Sí, correcto, que decía a semana pasada Eros que Villares lateral tal. Moi ben no medio campo, o xogador con máis quilómetros de todo o Depo. De toda a categoría. De todo Vilalba, imagino tamén. Sí, a locomotora, Chairega. Moi ben, a min o Depor gústame, tres puntos, creo que se van ver as cousas do outro xeito, entraron os goles, e nada máis. Todo o contrario co Racing, que todo é negativo, as redes sociais botan fume e queren botar a Parralo. Pero bueno, houve un tuit de Michel Alonso por aí, non imos entrar moito, pero... A ver, é complicado tamén, isto hai que... Acaba de empezar. Claro, é que eso, eu creo que hai que ter paciencia. É o Racing, ao final, a temporada que fixo ano pasado, é que non se pode utilizar como... É que o caso é montaría como inigualable. Empezaron a tempada con Carlos Vicente. Carlos Vicente, Iker Losada, Álvaro Jiménez... Sí, sí. Era un equipón, pero sí. Sí, e despois que lle seguían as cousas tamén, sabes? Sí. Que estuveron ao nivel que puderon xogar o ascenso, o ascenso a primeira división, que son palabras maiores. Totalmente. Entonces eu creo que un pouco a realidade do club, eu creo que ten que ser un pouco este, non que están agora. Ou sea, ao final un equipo non é recién ascendido, pero prácticamente leva moitísimos anos sin estar en segunda, bueno. Pues, hai que dar a remar. Tempo e remar. Pasamos a primeira ref, onde imos facer unhas predicións. Antes repasamos resultados super rápido, porque o Bilbao Athletic perdeu 0-1 contra o Celta B cun golazo de Fer López, que falaba antes Hugo Matos del. Xogadorazo, ollo con el, sí, sí. No foi o manager cedido ao Boiro, está dando unhas clases, no. Cedíchelo ao Boiro. Sí, ao teu Boiro. Home, que Fer López no Boiro ten que ser increíble. Espectacular. O que dá o fútbol manager. Espectacular. Maradona no Nápoles, Fer López no Boiro. No, é broma. Se desarrollo. Arenteiro 2, Gimnástica Segoviana 0. Perdón, sí, dixen Arenteiro, non? Dixeches Arenteiro. Sí. Vale, perfecto. Como está o Arenteiro? Terceira vitoria consecutiva. Vaya golazo o segundo de Nol, de Fal. Que animalada de gol. Sí, señor. O que onde non hai goles, no Lugo, porque empatou 0-0 contra Andorra, que outro gol anulado, digamos, de forma un pouco rigurosa ao Lugo, que non era fora de xogo, basicamente. Non era. Está perxudicando o Lugo, pero bueno, é o que hai, 0-0. A ver, é un empate contra o Andorra, está ben. Transatlántico da categoría. Sí, é unha pena, o que pasa que claro, quedas con mala sensación polo gol de ese que chanulo. Pudo facer un mister de Mourinho, non o vistes? Sí. Puxo ali diante das cámaras, que boa, tío, o ordenador que for de xogo. Esa foi moi boa. De Special One. Sí, totalmente. Que ademais, sabes, todo campo, un ordenador, xente, en plan... Cala de mala hostia. Ese era su. É un gran. A mí que me genial, Mourinho. Boa, Dios. Sí. Bueno, e despois, xa para finalizar, o Ourense Club de Fútbol 1, Baracaldo 3. Bueno, veu o meu partido. Moví moito fútbol este fin de semana. Sí, señor. É o que hai, Marqueta incluso salvou dunha goleada maior. E despois temos a Cultu Galaica, que creo que debemos falar dela porque ten moitos galegos. Luís Chacón está que se sale, o noso Luís Chacón. Unha asistencia de Tacón, non sei se a Bichedes. Asistencia tamén de Bicho, bueno. Un equipazo que ser, é un auténtico. É como se fixáramos unha selección de non vale furar fai un par de anos, o mellor era parecido a esta Culta. Non digo de broma. Totalmente, tanto en Escobar, Fornos, que bien presa, Manu Justo. É un equipazo. Incluso Pibe. É un equipazo. Que bueno, é argentino, pero podemoslo considerar. É de Vilarcillo. Pibe da casa. Bueno, que vos parece se facemos rapidamente as predicións, que senón baixenos o tempo, verdad? Baixenos. Vale. Pois, Eros, comeza ti. Eres o líder. Bueno, eu comezo o que eu particularmente poño máis arriba, o Arenteiro. Para min, media tabla alta pode pelexar por playoff. Non fai falta nin que digas eso. Podes decir, ascenso, manterse ou descenso. Eu diría así, acabamos. Pa mollarse máis, feito. Pero bueno, eu... De máis a menos estás, non? Claro, vale. Eu poño aí playoff. Dalle. Logo, que se salvan ben
Lugo e Celta B. Creo que na media tabla non vai ser o ano pasado o Celta B. E o Lugo, pois, haberá que ver onde, pero aí. E logo Ourense CF sí que lle ves un destino máis duro, tráxico. Poño abaixo, pero bueno, digo a primeira, a primeira federación, sí, poño que baixo. Vale, ok, pero a primeira federación sí que é unha categoría dura, difícil, e quen sabe, si poden facer un fortín do seu campo. Claro, como xa foi en outras temporadas, xa foi, bueno, por exemplo, na pasada. Claro. Vieito ti. Vale, pois, vamos a ver, vou mollar. Vale. Vou dicir, ascenso do Arenteiro, sen dúbida ningunha. Polvo gratis durante 2 meses no Carballiño. A segunda do Arenteiro, sí. Correcto, sí, sí. Molaba. Vai gustar a Milito esta predicción. Vou dicir ascenso, sí. Celta B, vou dicir, non ascenso, pero vou dicir promoción. É posible ascenso, creo que é un equipo que ao final necesita así unha, bueno, unhas poucas xornadas para coller folgo e seguir crecendo. Lugo, creo que se vai salvar. E Ourense Club de Fútbol, a verdade é que hoxe está ben complicado como Eros, pero voulle dar o premio da permanencia, porque, bueno, ao final é un equipo que leva aí anos, teñe tamén un certo potencial económico, e o mellor en inverno pode haber un par de fichaxes para intentar desolver isto. Se quere. Sí, sí, sí. Mou, ti que dis? Pois eu creo que o Celta B, estou de acordo con Vieito, playoff, aventurándome. Arenteiro e Lugo vanse salvar, creo que vai ser máis tranquila a tempada polo Carballiño, pero o Lugo vexo tamén na categoría. E o Ourense non lle dou o premio, verdade. Desténdelo, Ourense. Sí. Moi ao meu pesar. Vale, pois eu... Eres do Club Deportivo Ourense, Mou? Non, pero sempre nos trataron temos con aí, moito, trataronos sempre con moito cariño, entón. Sí, Ourense Club de Fútbol tamén, sí. Nos tratou sempre moi ben, oye. Todos nos trataron ben. En Ourense, verdade que somos boa xente, en Ourense. Quédame moi lonxe da casa, non sabes. Joder, o adestrador do Ourense Club de Fútbol, sí. Estivo entrevistado foi a nosa primeira entrevista, se si non con me equivoco, Rubén, ¿no? Creo que sí. Creo que foi a primeira entrevista, no sé, si sería José Moreira. Acordaste de José, sí. Moreira que estaba, certo. Onde estaba José Moreira? Estudiantil, creo. Estudiantil, madre mía. Sí, pero Rubén entrevistámolo tamén no campo día do ascenso. Sí, sí. Un grande, Rubén Domínguez. A verdade, sempre moi, moi bo trato, sí. Pois mira, eu, fácil, mantéñense Lugo, Celta B e Arenteiro. Mantéñense. E creo, moi ao meu pesar, que descende o Ourense Club de Fútbol. Por qué? Porque ano pasado, o que decía Eros, o seu campo era un fortín. Pero é o que lle pasa a moitos equipos en primeira división, como pode ser o Valladolid, que ano pasado chegáballes con deixar a porta cero, ser moi duros atrás e marcar un goliño, dos. Creo que nesta categoría, sí, tes que dar un paso máis, sí. De momento non estamos vendo, pero o Gaia cambie, porque pode cambiar. Pois moi boa noticia para o Ourense Club de Fútbol, porque non atinamos unha. Entón, claro, isto é o contragafe clásico, sí, de non vale, sí, pura. Está moi Lugo, por favor, hai que, sí, que sí. Quedar con todo. Eso sí, para a afección do Lugo vai ser temporada de infarto, porque todos o puxamos en salvación, sí, cómoda. Sí, que Arenteiro, que dixo bien, te vai ascender, tocamos madeira, que non nos pasen mal. Estaría ben, eu, que o Arenteiro... Ojalá, sería... Parte de mencionar, é unha vila como Carballiño. Sí. Bueno, como mellor é como Vila Real, que está en primeira, sí, pero bueno, queremos moito a xente do Carballiño, sí, sí, moi, sí, bo rollo, sí, con eles. Sí. Bueno, sempre nos trataron moi ben. E pasamos a segunda ref, xa. E facemos, vemos, sí, as resultados de finde e facemos as predicións así rapidamente tamén. Coruxo 2, Salamanca 3, Bergantiños 2, Llanera 2, que iba 2-0 Bergantiños, que foi unha pena. O Coruxo tamén lle remontaron. Marino de Luanco 0, Compos 2, esa primeira vitoria do Compos que falábamos con Hugo Matos, si, sí, señor, por fin chegou a primeira vitoria. E despois, bueno, Langreo 0, Pontevedra 2, que golazo de Dalison, sí, Bichelo, non? Uf, tremendo. E Numancia 1, Fabril 0, partido complicado para os de Óscar Gil Sanz. Facemos as predicións? Meña, va. A tope. Eros, por favor, bueno, arrinca. Pois eu empezo polo Pontevedra, que eu creo que ascende, vía playoff, porque creo que o ascenso directo é bastante claro do Numancia, inda que, bueno, non se pode, sabe Dios, ¿no? creo que o Compos vai estar nunha media tabla alta pelexando por playoff. Vexo ao Coruxo tamén en media tabla. Gustoume moito, vin o partido contra o Salmantino e moloume. Mandache unha foto. E mandei unha foto, efectivamente. E logo, creo que o Fabril vai se salvar. E o Bergan, eu doulle unha salvación complicada, vale. Eso sí, vai, vale, estar aí ris con ras. Pero bueno, esperemos que non lle pase como
o Vilalbes o ano pasado. Un moi bon inicio e ao final... Vale, o sea, que todo se manteñe e o Pontevedra ascende. Sí. Vale. Eu, un pouco parecido a Eros, eu creo que o Pontevedra é o como se vai xogar playoff. Se me teño que mollar co ascenso de algún, tamén me mollo co ascenso do Pontevedra. E creo que, e diría que o Compos perde o ascenso no playoff. Despois, Fabril e Coruxo creo que se salvan, sin problemas. E o Bergantiños, pode mollar un pouco máis que Eros, vou dicir que baixen. Vale, que van a estar aí, vai ser unha temporada complicada, pero que ao final é unha categoría moi... Vale. É unha categoría moi potente. Club ascensor o Bergantiños, entón. Sube, baixa. Bueno, vale. Mouti, que dis? Eu creo que o Pontevedra é primeiro, vai subir, directo, vale? O Fabril, teño moitas dúbidas con este Fabril, non me atrevo a mollarme, a verdade. Inventado. Pero mollate, neno. Inventado, mo. Inventa. Non me atrevo a mollarme. Vale, un décimo. Un décimo. Sí que son moi novos. Queres máis? Goles a favor, pues. O Bergan vai salvar, o Coruxo vai entrar en playoff e o Compos vai entrar en playoff. E vai ascender. Oye. Boa temporada, pois galego sería. Sí, en segunda ref, eu creo que tipo positivo, sería de ensoño. Bueno, pois eu facilmente vos digo, Pontevedra ascende, playoff Compos e manteñense Coruxo, Bergan e Fabril, e ollo, Fabril non o teño tan claro. Creo que o Bergan sí que o teño claro e vaise manter, a diferencia do que dis ti, porque penso que o Bergan está facendo ben as cousas, ten bo equipo e sí, cuidado, eh. Pero eu creo que vai sufrir máis que o Fabril, sí. É que o Fabril, teño dúbidas, filiales, ten razón. Filiales, moito talento, pero é que aínda me falta ver o Fabril, a verdad. Teño que admitilo que non o teño moi visto. É que eu o mismo, entonces por eso non me quería mollar. Sí, pero bueno, ademais Óscar Gil Sanz é un bon entrenador. Hai que confiar, que se mantén. Teñen xente, a Ilusión do Norte está ben, o Depor tamén. Eu xa che digo, claro. É que son moitas cousas. Eu o Fabril vexo ben. O Depor ao final, o ano pasado, que tivo máis dúdas aí co tocando descenso e tal, sálvase creo que a falta de dúas. Ao final acabase salvando, eu creo que vai ter esa capacidade e tamén pode contar con xogadores talentosos de abaixo. Eso, eu, o gran medo que teño é o Bergantiños de inicio bon, que faga un Villalbés, unha segunda metade de tempada difícil, pero eu creo que se salva, que se mantén, entonces, moi ben. Pois pasamos á terceira ref, que é a nosa categoría. Mucho gusto decir eso. É que encanta a terceira ref, joder, é hostia. Nada, repasamos rapidamente os resultados. É hostia, sobre todo esta semana. Bueno, o Boiro no, deulle cer aí en Sarri, Non o di, moloume, non o di por eso, Viaito. Teño que decirlo. Xa sei que non. Teño que decirlo, moloume moito Boiro, Unha proposta de contras que mola, é un porteirazo, Borja, saca unha máu, creo que a Sousa Vila xa contra Estero, que pouco iba a cambiar, saca dúas a Piai e a Boedo no último tramo do primeiro tempo brutais. É o que che dicía, que para facer suplente a Juan ten que ser Borja. O Boiro pasoulle un pouco como o que lle pasou a Arosa, non? Que empezou mal, pero que esta é unha vitoria tamén, que é un pouco un golpe na mesa. Que dá un pouco a sensación de que o Boiro de que vai estar arriba, máis ben. Outro que pode estar arriba é o Estradense, 4-2, Vieito. Barbadás, líder, 12-12, Silva 0, Gran Peña 0, Alondras 1, Somozas 1, Sarriana 0, Boiro 3, Viveiro 4, Vilalonga 2, que leva 0 puntiños ao Vilalonga, Noia 0, Valadares 0, Vilalbés 0, Arousa 1, hai que falar tamén do Arousa, que primeiros puntos, primeiro gol, Polvorín 2, Atlético Arteixo 1, Betanzos 1, Ourense 0. A gran sorpresa da xornada para min, Esa vitoria do Betanzos. Pode ser, sí, incluso o do Boiro, eu creo que o do Boiro tamén é lixeiramente sorpresivo. E o Polvorín, vitoria no 104, Carallo, non o sabía. No engadido. No 104, pois, ganou en prórroga. Sí. Sí. Como o Atlético Madrid, foi 104 aparte un gol pro Arteixo, que sigue sin puntuar. Sí, a verdade é que destas derrotas que eu creo que son bastante duras, pero bueno, eu creo que o Arteixo vai salir de aí. Ao final é un mal inicio, pero que bueno, hai equipo para máis. Pois que vos parece se facemos as predicións rapidamente? Campeón, playoff, descenso e pichichi. Non hai nin que decir justificación. Va. Simplemente para facelo, sí, vamos a facer dinámico, joder. Así que nada, dalle aí como sempre
Erosiño. Eu creo que vai gañar a Liga o Vilalbés. Creo que sí. Playoff, para min, Udo Ourense, Sarriana, Polvorín e Arousa. Gana o... Polvorín. Pero Polvorín gañámolo. O playoff gañámolo nos. Gañamos a Sarriana, para min. Descenso, eu poño o Valadares, o Betanzos e o Vilalonga. Ok, máximo goleador da categoría, Eros? Sila. Doblete contra Sarriana, onde demostrou toda a súa calidade. E para min foi a xustificación perfecta para poñelo. Que xogadorazo, tipo sí, señor. Potente, tipo potente. Sí, potente e calidoso tamén. Ahora, que engaña, tome... Para a categoría un xogador top. Moi top. A verdad. Mola, mola, categoría... sí. Ademais, é un histórico xa da terceira. Sí. Sí, sí, sí. Vale. A verdad que sí. Vieito, ti que dis? Bueno, pois pues eu vou barrer para casa totalmente, de logo. Que gana a Liga Estradense. Pode ser. Que estamos que non salimos. A verdade é que non se contaba, o sea, porque era unha temporada que non sabía moi ben o que iba a pasar. O entrenador é Manuti, que o ano pasado estaba entrenando en segunda autonómica, o Sporting Estrada. Votaron do Sporting Estrada e fichou no Estradense este ano, ele é Jevicho. Un histórico. Están, sí, os dous míticos xogadores do Estradense e tal. E ficharon, bueno, volveron xogadores do Arosa, Brais Vidal, tal. E sobre todo CR7, o torpedeiro argentino Heichenko, quando marcou un charro espectacular, cedido polo Pontevedra. Está ayudando moito, tamén outros fichaxes como Gamarro, Dianteiro, é moi bo, sí. Pero bueno, está moi ben o equipo. Este inicio, a verdade, que non esperaba nadie. Pois eso, gaña a Liga Estradense, que vai ser complicadísimo, pero bueno, hai que correr para casa, como digo. E penso que se meten no playoff, eu diría Vilalbés, Arosa, Boiro e claro outro, e Viveiro. Vale, ok. Son os 4 equipos que teñen. O Viveiro e Llamatei. Exacto. 3 de 3. E descenden, pois voume cargar o Arteixo polo seu mal inicio de temporada, sorpresivamente, porque ao final é un equipo que tal, pero hai cousas que non poden ser. Así que Arteixo, Vilalonga, Barbadas, que a pesar de que nos regalaron estas preciosas bufandas, sí, e demais, que grandes. Metos aí no playoff como toque de atención para que melloren, no acaban en mitad de tabla. No playoff de descenso. O sea, en playoff de descenso, quero dicir. Correcto. Non hai chance de Barbadas. No pozo, pero bueno, eso, para que, digo con cariño, para que melloren e acaben, sí, entre os 10 primeiros ao final de liga. Pichichi Heichenko, sin duda. Vale, perfecto. Seguro. Valentín Heichenko, máximo goleador, vale. Pois eu vou ir cun Racing Vilalbés de primeiro tamén. E para ser consecuente, Borja Míguez, Pichichi da categoría. Creo que leva 2, se non me equivoco. Que xerador de ocasións é Borja Míguez. É goleador tamén. É goleador, sí, é asistente, goleador. Que é un futbolista, sí, está moi pelexón. Está moi fuerte. Mola. Sí. Mola. Está moi fuerte. Mola. É destes futbolistas que mola. Sí. Hai que poñer. É un xogador que a mí non me gustaba, cando chegou a Estrada, no Estradense, non me gustaba nada, o sea, na grada non gustaba nada, porque ao final era un xogador como medio torpe e tal, pero claro, o tipo non parecía, non, pero digo eu cando saíu de xuvenis e tal, sí, empezou a xogar no Estradense, o tipo non tal, o que pasa que o tipo acaba a temporada con 23 goles, sabes? É peleón, é o bulldozer. Está sempre, sí, sí. Que estar, ainda que falle unha ocasión, volvo a estar. E que o tío está sempre onde hai que estar. Sí. Está sempre onde está. Un crack. Raúl González Blanco. Eu coincidín con ele unha vez en Sanxenxo de festa. Eu tamén de festa, pero en Santiago. Ese non é como Hugo Matos, No, é un xogador clásico, deses que non pon pelo nin esas cousas, un xogador dos 90. Sí, antes, sí, tiña unha melena, hai que dicirlo, cando era pequeno, era moi era baixiño, xogamos, sí, contra el, creo, ti máis eu, Mou. Acordaste máis que a mí. Sí. Deu ser de que ano era moi bo, era pequeniño, pero era xa unha máquina, xogaba na banda, e tiña creo que do 99, un camiño. Chegou un momento de amigo, date cuenta. Sí, pero que dalle de puta madre, si sí, un dianteiro calvo sempre, os dianteiros calvos sempre son dianteiros complicados. Non sei se calvo ou pelado. Unha mezcla. Pelado, calmos, vale. Afeitado. Bueno, é un crack. Máximo goleador, Mou. Borja Míguez. E despois, vou nos dicir ata por orde, eh? Segundo, Audé. Terceiro, o Boiro. Cuarto, Alondras. E quinto, Noia. Metes dous, recén ascendidos, Boiro e Noia. Son triples de Mou. No playoff. A ver a que metes en descenso. En descenso, teño 4 e son 3. Entonces, Vilalonga, Bárbadas. Moitas gracias polas bufandas. Sí que non nos vamos a mandar nada. Por agora, 2 de 3, eh? Pero o consello que di Vieito, para que melloren. E teño dúbidas entre Betanzos e Valadares.
Pero que melloren se non están, están moi por enriba do descenso, están de, pero están que, de tres. Que melloren na miña predicción. Ah, non no rendemento. Pero só estaba un partido de tres puntos. Ah, claro, sí, que... vale. Entonces entre Betanzos e Valadares e como Betanzos ten 4, Valadares 5, pois pues o Betanzos. Veña, o Valadares por arrastras tamén, os 4 por baixo. Hai de eso. Sí. Sí. Pode ver, pode ver. Se baixo, se baixo, se baixo, baixo, baixo o Fabril o... Ah, pero claro, eu dixen que non baixaba ningún. Pois pues o Betanzos. Vale. Pois vale, rapidamente digo vos os meus para rematar xa que a terceira. Eu digo campión. Sí, era, sí, Sarriana. Creo que vai a ser o líder da categoría que Sarriana. Quentou se cabo, non me fixo falta cantarme a mí. En consecuencia, como fixo mou, creo que o máximo goleador vai ser o gran Santiago Gegunde, Santi Fernando Gegunde. Levador xa, clásico. Exacto, e despois playoffs, Vilalbés, Ude Ourense, Arousa e Estradense. Vieito, meto o Estradense tamén. En descenso, creo que coincidimos todos en meter o Vilalonga, se non me equivoco. Que empezaron, sí, moi mal, pero bueno. Valadares e, ollo aquí, Gran Peña. Creo que pode que o cambio de xa non ser filial do Celta, o cambio de xogadores, que pode lles vir mal. E teñen unha gran falta de gol, que solo está Iván Capelo para marcar goles. Que a solven tamén con fichando un gol en contra. Sí, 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 exacto, exacto. Sí, teñen unha defensa que te cagas, eso é verdad. Xa me fijei, pero bueno, vou dicir Gran Peña por dicir. Hai que admitir. Porque non os mandaron bufandas. No, pues o Barbadas no momento, que además, o Barbadas é un equipazo, chavales, non sabedes o que decide. Sí, no, no, o sea, non é mal equipo, pero bueno, teñen a Xinzo de dianteiro centro, a Xinzo. Eu que xa. Eu creo que boísimo Xinzo. Eu creo que van ter mala sorte, por eso metín aí. Viche de xogar a Xinzo, viche des como é Xinzo. Non me poñas nesta tesitura, tío. Pero que ten é un nove desde toda a vida inglés, con barba. Dirías que ten aura. Sí, ten. Dianteiro do Luton, podería ser. Totalmente. E podería ser o máximo goleador da categoría, dalle tempo. Da Premier. Dinos, Darío, 32 minutos, hai que arrancar, eh. Máximo goleador da Premier. Da Championship. De Sky Bet. Imos que a preferente, que xa dixemos que o íbamos facer a semana que ven, porque queremos facelo ben e non temos tempo. Entón, se vos parece, repasamos super rápido os resultados. Preferente grupo 1, Miño 2, Lemos 2, Oval 1, Sofán 3, Cidade de Ribeira 4, Mugardos 3, vai o partido. Negreira 1, Ribadeo 1, Santirso 1, Lalín 1, Pol 0, Dubra 3, sigo o 1-0ismo, pero agora xa marcan máis goles, o Dubra, ollo, cuidado. Atlético Escairón 2, Paiosaco 2, Sigüeiro 1, Montañeros 3, Hatri de Pape, que é unha máquina de marcar goles ese tipo, é como o Ximén. É boísimo, moito goles. O Ximén da preferente. 2 goles por partido. E despois, Órdenes 4, Arzúa 0. Nada, non sei que queredes comentar, o Pol non arrinca, Pape é unha máquina de marcar goles, non sei... Pol chegará a Lino Rodríguez. Sí, a semana que ven entramos máis en movida preferente e facemos as nosas predicións. E falamos do Lalín tamén. Hai que falar do Lalín, efectivamente. En no grupo sur, pois temos un Porriño 1, Verín 2, primeira derrota do Porriño, que arrincaba moi ben, ten un equipazo. Beluso 2, Cultural Areas 0, Céltica 1, Atlético Arnoia 1, Centet 2, Umia 1. Falamos esta semana por redes sociais co Centet, son moi magos. É un equipo bastante reciente, non? Sí, o sea, un rollo de... Eso empezou como un rollo de formación de entrenadores, sí, ou algo así, non? E agora fixaron... Xa te enteraches, estudiaches, claro, esta semana, eh? Sí, pero dixeronos que eran moi abertos, que se queríamos facer calquera cousa, que pa diante, así que o sea, top. Porto Novo habrá que falar ben deles logo. Sí, claramente. Porto Novo 1, nos deixámonos comprar porque que faga falta. Porto Novo 1, se manda unha camiseta. Porto Novo Porto Novo 1, Xoventude de Cambados 1, Pontevedra B 9, Rápido Bouzas 0, Barco 1, Moaña 1, Atlético Atlántida Matamá 1, Choco 2, Xuvenil de Ponte Areas 0, Atios 2. Que pasa en Bouzas? En Bouzas pasa o seguinte: saíron a competir co filial. Estiven lendo por aí, parece ser que en verán tiñan un equipo, cando chegaron os xogadores, o presidente non podía asumir o prezo que porque foi unha cousa rara, non se entenderon co adestrador, os xogadores pedían pasta e les dixeronlles que iban baixar o soldo un 35%, non aceptaron e decidiron sair co equipo filial que o ano pasado ascendeu de terceira autonómica a segunda. Entón, pois están chupando en preferente o que hai. A min comentáronme que había un pouco de problemas de pasta do ano pasado. Seguro, claro. É que se meteu moito diñeiro ia neste ano. Seguro, obvio. Non contaban descender. É unha movida. Pasou ya moitos equipos, non? É unha pena, un equipo histórico así.
porque isto ao final a ver como acaba tamén, sabes? É o terceiro equipo máis antigo de Galicia, é un histórico da terceira pues división, estivo no fútbol profesional. Este ano parece que non hai por onde collelo, eh? Porque bueno, fútbol profesional, segunda B, ¿no? Sí, vaya número. Vaya número, sí. ¿Cantos son? 26 goles. 26 goles en contra en 4 partidos. É o que hai. 3 a favor. Están aprendendo os rapaces. Bueno, pasamos agora ao espazo de Eros. O meu furancho, podría ser decir. Sí, sí, traes un xogo e resultados destacados. Efectivamente, pero antes vou vos comentar unha iniciativa que ten a Sociedade Deportiva Ural, que está vendendo camisetas retro. De feito, aquí temos 3. Aquí está unha. E que ese restaurante de que... era de meus pais. Este patrocinio fixaron de meus pais, non é broma. E de feito, a camiseta que tens detrás tú, a cabo, esta é a primeira camiseta da Sociedade Deportiva Oral, que ainda era Cementos Cosmos Oral. Está chula, a parte de Puma, tío. Dos anos 70. Guapo. E de feito, esa. A ver, vayamos aí para enseñala. Sí. Parece de Coidao cos micrófonos. De feito, esa vestiu na meu pai. Dios, parece a camiseta de Platini. Teu pai era porteiro? No, meu muy pai era xogador. Moi bo, Cementos Cosmos. Claro. No, digo, porque pongo 13 por... Era, sí. E logo aquí temos outra, pagada pola empresa Gefco. Tamén dos 90. Empresa Gefco patrocina este espacio. En realidad, non, non? Sí. A verdade que non. Nada, si queredes camisetas da Sociedade Deportiva Oral, faladelles por Instagram, aí o tedes, e o resto de equipos, si tedes algunha iniciativa igual, comentádenolas, tedes modelo de camiseta retro tamén. Sí, sí, envía de camiseta retro, que nos enviou unha Ribadeo, ollo. O próximo podcast imagino que xa estará por aquí, cuidado, eh. Ollo. Moi grande. Moitísimas grazas ao Ribadeo. Nada, resultados curiosos, imos rápido. En primeira grupo 1 houve un Valdoviño 6, Olímpico 1, por exemplo. Esteirana 5, ese comenta, o de Esteirana 5 B a 0. Grupo 2, Esteirana 5 B a 0. Chenel, Javier. Javier Chenel chupou 5 este fin de Obea, eh. Empezaron moi ben, dúas vitorias aí nos dous primeiros. Hombre. Pero Obea, eu creo que vai pasar mal este ano, eh. Ademais, sí. É un equipo, son de estrada tamén. Sí. É un equipo que feito a golpe de telonario, sin xente da estrada, e esas cousas, é certo. Sabes, hai xente de fora todo, que lle pagan. Entón esas cousas ao final é complicado tamén, sabes? Manter un ano cando as cousas. Hai un goleador curioso no grupo 2 que é Adrián García do Calo, 9 goles en 4 partidos. Carallo, esta semana, Adrián. Doblete. Este xogador xogou contra ti, cabo, seguro. Xogou no Milladoiro, si, dianteiro. Marcaba, inflaba para marcar gols en segunda autonómica no Milladoiro. Seguro. Moi bo xogador, Adrián García. En grupo 4 temos un Sporting Carballiño 7, Loñoa 3. Partido onde brillaron as defensas. vos primeiros, eh. E no grupo 6 temos o Tide 12-12, 18 goles a favor, 2 en contra, eh. Sabes que o Tide, aquí un apunte moi rápido. Eu teño un colega, elevame dicindo toda a vida que xogaba no Tide. Sí. E a semana pasada falamos do Tide e eu hasta preguntei de onde era. Despois dixeme tipo, como é onde é meu, se le van falando desto, sí, sí, sí. Cousas que... Xaime Nogueira, non? Xaime Nogueira, efectivamente. Un grande, un saúdo. De feito xogaba no Tide, non sei se sigue, pon que na preferente sigue, pon que sigue. E o seu irmão tamén, que o seu irmão comentou-nos no anterior podcast, sí. E dixo que Tide era porque un deus, non me acordo, foi, Namibia ou algo así. Foi o primeiro nome da vila. Sí, claro, que lle puxo Tide, sí. Un deus grego ou algo así, non recordo. Pero bueno, é curioso. Bom, na segunda temos menos. Temos en Ourense un Coles 8, Lobios 1. En Ferrol un Rosalía 7, Narón o Freixo 0. Ai, Dios. En Santiago grupo 1, Oleiros 4, Noia B 5. Ese ollo, partido, eh? Tivo que estar, sí, moi, sí, guapo. Iván Carril vai ter que mirar a Noia B, eh? Na terceira Futgal, en Coruña 1, Deportivo Cristal 0, Liceo de Monelos 7. Aí será onde se retire Lucas Pérez, sí, non é de Moneros. Sí, pode ser. No Liceo de Moneros. Logo, un nome curioso que é o Sin Querer Sociedade Deportiva. Sin querer acabaron gañando. Sin querer gañaron 3-2. Suevos 7, Coruña Arboco 0. En Coruña 3, Abella 0, Bisantoña 6. Abella. Sí, Abella. Son de Ordes, non? Por aí. Sí. Santiago 4. Son de Abella. Ollo aquí a isto, eh. Santiago 4, Agolada B 0, Santiso
9 goles do Santís, amigos. Que paliza. Marcaches algún? Non fun xogar. Pero teño uns compañeiros que dei o 9-0, non. Exacto. Senón, non hai cabo dependencia. Para nada. E o primeiro partido tamén gañaron 4-2. Este Santís vai voando. Ascendemos de calle. Bueno, ascende. Xoel Amboa. Eu que... Bo xogador, Xoel Amboa. Logo temos en Lugo Sur Relámpago Taboada 1, Corgo 7. O Relámpago Taboada, perdón, que teño que comentar o Relámpago Taboada, que xoga o noso gran seguidor Baliño, un histórico da zona de Lugo, hai que falar del tamén. Pues saúdos que, para Baliño. Mamou que flipas, eh. A ver, que o que hai. De que xoga o bote de Baliño? Non será porteiro. Non será porteiro. Non sei. No, creo que non. É dianteiro. É un tipo polivalente, sí. Bueno, o mellor foi elo do gol. Pode ser. En Ourense, duelo de filiales, Ourense CFB 1, Allariz B 8. Rubén Domínguez non vai poder tirar destes, eh. Pues, quen sabe. Ao mellor estaba un bon lesionado, levaron moitos. Vale, vale, vale. En Pontevedra, Villa de Marín 7, Santomé 0. E logo os nosos amigos do UFC. Su 0-12 contra o Chispa. Comeron un repóquer de Cristian López e un póquer de Joan Rebolo. Do señor Rebolo, sí señor, un gran futbolista Rebolo. 9 goles, eh. Joder. En Vigo 2, Guillarei 8, Nes Pereira 0. E agora imos co meu xogo, que é que xogador é. E hai, van ser 3 xogadores. E tedros que adivinhar pola carreira que tiveron. Hai 2 temáticos do Hugo Matos e un que non. Perfecto, vamos aí. A ver quen gaña. Co primeiro. É competencia, non? É competencia. Hai que poñerse en modo competitivo. Moi ben. Eu non estou moi malo, eh. Sí, sí, asumindo de reta. Comezamos. Semana pasada gañei. Iba de tapado, sempre eu non sei, despois gaña. Juvenil C do Real Madrid. Ten que ver con Hugo Matos. Pero danos máis. Ten que ver con Hugo Matos. A ver, pero danos, danos. Valencia Juvenil A. Máis. Lalín. Que dir? Mourazos. No. Adrián Moura. Que chudera. Algeciras. Hostia. Manu Barreiro. Efectivamente. 1-0. Clavado. Hostia, sacaste el pelo de Algeciras. Sí, ni sonaba, porque vi una foto muy de chaval de Manu Barreiro con Algeciras. No sabía que xogaba. No sabía que xogaba, no, que xogara no juvenil, no Madrid. Ah, eso sí, no sabía que xogaba no Algeciras. No Madrid sí. Que Manu Barreiro tiene una carrera kilométrica. Marchó muy pronto de Santiago, ¿no? Había que traer a Manu Barreiro, macho. Molaba, ¿eh? Molaba. Alguien quería traerlo. Era un de esos que molaba. Estaba haciendo gracia que dijo Vieito. Moura. Bueno. Y busco siguiente. Lugo. Cacharrón. Estaría guapo, ¿verdad? Órdenes. ¿Nada? Nada, nada, nada. Cerceda. Dille, dalle, dalle, dalle. Somozas. Pablo Rey. Ah, no, Pablo Antas. Pablo Antas. Yeah. Doblete de cabo. Xa os dixen que vos iba a gañar. Un Monterroso, yeah. E se dir dos... Monterroso, pescua. Que Monterroso, non xa ainda. No. Retirarase no Monterroso. Ojalá. Dixo que sí, eh. Xogou ali. No, penso que no, no. Él xa marchou. Bueno, a mellor, bueno, dixo que sí, cando inicio, cando, seguramente, claro, claro. Como Hugo Matos nos lle, algo así. E imos co último. Xa vistes que os outros temática dos, Pablo, claro, Hugo Matos. Hugo Matos, no. Agora vai o non referido a Hugo Matos. O fa, agora vai o fácil. No. A ver. Torrejón. Soto, David Soto. No. Inter de Madrid. Pinto. Pinto. Pinto Porteiro. No, Pinto, Pinto Madrid. Rufo. Joder, efectivamente. Ah, qué wey. Es que este, qué claro, boba, después Volvo Inter de Madrid, claro. Stallion Filipino, márchase pa... Ahí sí que... Global Filipino, Rayón Tailandia, Songkla United, Tailandia. Sí, claro. Ya... Pontevedra. Sí, tuvo una carrera también. Movida, ¿eh? A saber, que, a saber lo que fijo por ahí adiante. Sí, sí. En Madrid, en países. Gustaría en Mbappé. Sí, eu non sei, eu que se comento, pero bueno. Pitido. Metemos pitido aquí. Sí, tamén. Sí, sí. Bueno, quitámoslo uno de Hugo, metémoslo aquí. Vale, vale. Pues nada, furiños, aquí remato o podcast de este martes. Foi unha maravilla, non? Sí, pasáselo ben, vendo a Hugo Matos,
A verdade é como maravilla, sí. Nah, eso non o facemos. Temos aí un papá ou mamá feito por Fusti que faremos a semana que ven, porque hoxe vimos moi pillados de tempo. Así que nada, como despedimos isto? Eso é sempre, mandádenos preguntas, clubes e tamén por Twitter, mandádenos iniciativas chulas e cousas, que seguimos enchendo isto cada vez con máis cousas. Sí. E información tamén. Queremos, si vos pasa alguna cousa o fin de semana, o partido de fin de semana, nós queremos saber, dicímolo aquí. Pero a todo o mundo, quero decir, se está xogando un partido de terceira regional, e pasa algo curioso, mandádenos aí un mensaxe por redes sociais, e tamén agradecemos moitos comentarios no podcast, mirade Spotify, que tamén está por aí. As YouTube. Preguntas para os nosos entrevistados, que bueno, a idea é que todas as semanas veña, como se veu o Matos, pois que a próxima semana veña outro. Podes dar ideas de invitados, tamén. Bueno. En xeral, que queremos a vosa participación, é importantísimo. E pouco máis, non? Seguiremos aquí a semana que ven. Gracias por escoitarnos. Como sempre, seguiremos aquí falando do fútbol que máis nos gusta. Que peche máis extraño.